Son moitos os problemas que detectamos xa dende hai anos, dende que sacou o novo contrato e que son un auténtico desastre que está a afectar a cidadáns de moitísimos dos concellos nos que, por poñer algúns exemplos, se prima a conexión por autoestrada, deixando incomunicadas a moitas zonas de municipios da contorna. Por non falar tamén do problema que temos de prazas suficientes, e son moitas as persoas, dende que saiu ese contrato, porque eso antes non pasaba, que quedan tirados nas paradas porque non hai prazas suficientes nos autobuses. Pois desde aquí denunciar unha vez máis esa situación e exixirlle ao presidente da Xunta, xa non vamos a ir máis abaixo, que adote medidas xa de forma inmediata para solventar esta situación e rematar con unha problemática, como digo, que está afectando a milleiros de veciños e veciñas da comarca de Ferrolterra. O Partido Popular, e concretamente o alcalde de Ferrol, renunciou a reclamarlle á propia Xunta de Galicia algo que é imprescindible, que é ter unha boa comunicación interurbana para que todos os concellos, os nenos e nenas de Valdoviño, os señores maiores que viven en Ares, podan recibir prestacións sanitarias básicas no hospital de referencia que é o Arquitecto Marcio. Tamén queremos poñer o foco nunha cuestión fundamental. Comeza o curso escolar e vemos como o transporte non soamente deixa tirados nas paradas pois a todos eses usuarios e usuarias que teñen que ir ao seu traballo, pero tamén a todos eses nenos e nenas que froito dun novo modelo que o Partido Popular acaba de implantar en Galicia combina o que era o transporte escolar tamén co transporte ordinario e provoca que, polo tanto, en vez de que o transporte escolar se adapte aos horarios que teñen o propio alumnado nos seus centros, se teña que adaptar o alumnado aos propios buses.